Hola errantes, benvidos, gracias por estar aí. Hoxe non saio de ruta, hoxe o que vou faer é decirvos que o que levo eu de botiquín. A continuación do vídeo das ferramentas, que dixen que iba por o botiquín, pois non o puxen porque se alargou moito das ferramentas. Espero que vos haya gustado o vídeo das ferramentas. Hoxe un botiquín que realmente pois tamén se pode levar nun coche. Bueno, eu levo na moto, miraredes que non ocupa moito espacio. E logo algún que outro extra que levo personalmente para min. Espero que a idea ou ideas vos poidan axudar para que tamén vos yo podades levar. Esperando que vos guste. Intro e o leo. Bien, aquí tedes, este é o botiquín que eu levo. Decir que isto negro levo eu personalmente para min, logo vos contarei un pouco o motivo. Pero as medidas, con todo, pois aquí o tedes. Así, medimos, pois son 18 centímetros por outros 18, exagerando, porque aquí hai un pouquiño menos, 18 por 18, e aquí por 18, 18 por 18 por 18 centímetros. Seguramente a vos non vos faerá falta isto de aquí, pero bueno, logo vos digo. Aquí está o botiquín, se pode adquirir en unha farmacia, ou é o sitio mellor para collelo. Xa suelen vir cun pequeno kit completo e de todas formas agreguei algunha cousiña máis. Aquí mira, unhas tixeiriñas, unhas pins, bueno, aquí as tixeiras, pois para mellor para cortar o esparadrapo, uns guantes, alcohol, bueno, pois para limpar as mans se tes que traballar con ela, ca ferida, tiritas, suero, esparadrapo, unha venda. Logo eu para limpar as feridas sempre prefiro a gasa. Logo teño aquí outra venda e logo isto é betadine, entón é un pouco pois, para desinfectar a ferida. E volves a meter. E bueno, eu decir que son diabético desde os 14 anos, entón levo pois unha microinfusora, que é unha máquina que me está administrando insulina, entón pois levo uns repuestos por se pasa cualquier cousa. Isto é un azúcar ultra rápido, é dicir, te bebes isto e en 5 minutos pois o que fai é subir o azúcar en caso de hipoglucemia ou baixón de azúcar. E logo pois dentro desta caixiña, que ven aquí acoplada, pois levo o repuesto por se necesito ou lle pasa algo a máquina. É unha funda de gafas que aparte tamén se pode utilizar pois, para levar cousas que van neste botiquín, pero bueno, eu utilizo para isto e o botiquín pois, teño un pouco para telo máis asequible para iso. E nada, isto é unha máquina que sirve para medir o azúcar que hai en sangre. E aí tedes o meu pequeno botiquín, esperando que vos haya gustado. Saúdos das anduriñas e do errante. Ata a próxima.